O alcalde Manuel Ruiz e a Dí de Servizos Sociais Ana Barreiro mantiveron esta mañá no Salón de Plenos do Concello un encontro coas 5 organizacións de carácter social que operan no municipio: Ámbar, Amicos, Renacer, Acreva e Faivén. A xuntanza tiña como principal finalidade proceder á asinatura dos convenios de colaboración que a administración local mantén con estas entidades, que axudan a subvencionar diversos programas de axuda e inclusión social promovidos por estes colectivos e que se desenvolven ao longo de todo o ano. O importe global da contía destinada a estas 5 entidades ascende a uns 15.000 euros, 3.000 por cada unha delas, unha cifra que o alcalde se comprometeu a facer o posible por incrementar na próxima anualidade. Eu creo que esta comarca e Ribeira ten a gran suerte de contar con estas asociacións que a verdad son as que permiten, pois en realidad, unha mellor atención que sería imposible, eu creo que desde o ámbito tan solo da administración pública, pero cando menos o que nos corresponde é intentar axudarlles o máximo posible, e así me teño comprometido con todos eles que este mesmo ano 22 esas cuantías pois se van a incrementar para permitir o que é pois unha prestación de servicios máis desafogada, non? Porque todos sabemos o que sufren pois todos os componentes destas asociacións para ir buscando durante todo o ano recursos que lle permiten atender a todas as persoas que veñen atendendo. O rexedor aproveitou tamén este acto para recoñecer o importante labor que as diferentes entidades veñen a realizar no ámbito da exclusión social e na mellora da calidade de vida das persoas vulnerables do municipio, remarcando tamén a necesidade de seguir colaborando con elas, sobre todo nos tempos actuais pola chegada da COVID.